Seguimos este programa especial de FOD desde FOD, saudando a la histora coordinadora da UNED de FOD, Marta Muiña. Marta, que tal? Bo día. Hola, bo día. Bueno, ata mañá hai unhas xonadas de portas abertas para que os interesados podan coñecer toda a oferta formativa que se ofrece, non, na UNED de FOD. Iso é. Queremos, que coñezan a nosa oferta formativa, que estén ao tanto dos servicios que se prestan na aula, que coñezan tamén as persoas que estamos alí, que nos poñan un pouco cara e que vexan as instalacións coas que contamos, que estamos ubicados no Instituto de Foz, que é un lugar tamén moi coñecido para a nosa veciñanza e, para os que veñan tamén a visitarnos dende outros concellos e dende outras poblacións. A grosso modo, cales son as materias que se imparten a través da UNED de FOD? Teríamos que falar casi de 3 niveis no tocante á educación, á oferta académica, non? Por un lado, teríamos que falar dos grados, que é a oferta principal que fai a UNED, no que todos podemos pensar nun primeiro momento ao falar dunha universidade, pero tamén temos que falar do curso de acceso á universidade para maiores de 25 e 45 anos, que é, pois, outra oportunidade, outra opción, non? Que pode ter a xente que, polo que sexa, pois non fixo estudos superiores, non rematou o bacharelato, das distintas casuísticas que pode haber. E tamén teremos que falar dun terceiro nivel que é toda a formación de extensión universitaria, que esta xa está dirixida ao groso da poboación. Non hai que ser un estudantado de nivel universitario para acceder a esta formación e aquí hai moitísimos ámbitos, moitísimos sectores nos que podemos formarnos. Este ano, pois, imos tratar primeiros auxilios pediátricos, que estamos xa convocando unha segunda edición, xa que se fixo o curso pasado con moitísimo éxito, pero, por exemplo, pois tamén dirixímonos ao profesorado con un curso de renovación das ferramentas TICs nas aulas, hai un abanico moi amplo no tocante á extensión universitaria que creo que é interesante que a poboación tamén coñeza. Bueno, mañá rematan esas xonadas de portas abertas, pero cando remataría o prazo de matrícula, de inscripción, Marta? O prazo de matrícula está actualmente aberto e sería ata o 22 de outubro. Nesta primeira ocasión. Despois habería unha segunda tanda de matriculación, pero xa para o segundo semestre. É importante que a xente se achegue pola aula, que chame por teléfono, que se poña en contacto con nós, para resolver as dúbidas que poida ter, porque moitas veces deixan de facer unha xestión por non coñecer moi ben como é o proceso, e nós estamos ali pois para iso, non? Para acompañar, para axudar e para informar de todo o que se precise. Iso é o obxectivo destas portas abertas. Cantos alumnos e alumnas estiveron matriculados o pasado curso na UNED de FOD? Pois mira, no referente a matrículas estamos rondando os 100 alumnos nas matrículas de grado, pero si falamos de extensión universitaria e desta parte de acceso á universidade para maiores de 25 e 45 anos, xa os números pois dispáranse moito máis alá porque é un acceso, como che digo, moito máis amplo, moito máis grande e, sobre todo, en extensión universitaria, o ano pasado rondamos ao redor de casi 200 persoas. Como é o perfil dese alumno ou alumna? Principalmente, o perfil ten como base unha característica que é pois a flexibilidade que necesita o alumno, non? As súas casuísticas persoais ou profesionais fan que sexa un alumno o que se achega a nós que necesita unha educación a distancia, unha educación que lle permita decidir cando acceder a esas clases ou cando non, é o que estamos intentando ofrecer dende UNED desde que se creou esta universidade a distancia, non? Esa flexibilidade, esas opcións, esa tutorización, ese acompañamento dos titores en todo momento a través dos medios dixitais cos que esta universidade conta, que é unha plataforma pois moi punteira. Que necesite máis información, onde pode dirixirse? Pois directamente á nosa aula, situadas no IES de Foz, en horario de 9 a 11 polas mañás e de 3:30 a 8:30 polas tardes. Tamén en redes sociais que nos busquen, somos moi activos no perfil de Instagram principalmente, e aí van estar tamén todas as actualizacións. Poden achegarse por aí de forma presencial ou poden chamarnos por teléfono nese mesmo horario e estaremos pois encantados de atendelos e de informalos do que precisen. Marta Muiña, coordinadora da UNED de FOD, grazas por estar connosco ata a vindeira ocasión. Moitas grazas a vos.